Chegamos unhas conclusións boas porque nos seguimos conocendo, seguimos tendo partidos xuntos ante un bo rival que xogou con moito ritmo e isto sirve-nos de cara á fase esta contra o País Vasco porque sería un fútbol similar. Todos os que vimos aquí estamos con esa ilusión, bueno, ainda non se sabe quen van ser os 18 convocados, pero bueno, todos estamos peleando para poder ir, a ilusión é máxima, é un grupo de traballo é moi bo, corpo técnico e xogadores, xa nos conocemos e é verdade que sería unha experiencia moi boa. Eso, pero bueno, Iván xa nos dou un par de pinceladas de como xogan, que é un equipo vertical, pero que con moita calidad, e vai ser un partido difícil porque se están nesta fase todos van a ser difíciles. Quizá é o que máis ilusiona porque ver as instalacións de entrenar na selección española, xogar neses campos, pois a verdade que é unha oportunidade moi boa. E ben, a verdade, síntome moi cómodo xogando con estes xogadores, cada vez conocémonos mellor, ocupamos mellores espacios, con balón cada vez síntome mellor, e a verdade que é moi fácil xogar ao lado desta xente.